Florencio Delgado Gurriarán, como é sabido, foi un exiliado clásico, diríamos, unha persoa que fuxeu no 36 da súa terra natal para evitar un castigo, unha morte probable, fixo a guerra coa República, estivo en Francia dentro do grupo da retirada do 39, foi un enlace moi importante en Francia para garantir a saída cara a América, especialmente cara a México, e logo el estableceuse en México. México fixo pois, unha segunda vida, bueno, tanto é así que ela fixo familia e todo isto. Entón, el en México tuvo unha parte que viveu en México antiguamente chamado DF, agora Cidade de México, e logo en Nueva Galicia, en Guadalajara. Podemos decir que en México tuvo, primeiro, un certo protagonismo cando o Consello de Galiza, porque era unha das persoas con Lope Durá, de Ribadeo, dos que se fiaba a Castelao, que tiña moita confianza nel. Por tanto, colaborou con Castelao no Consello de Galiza. Tamén colaborou con algunhas iniciativas de revistas e todo isto que se facían ali nos anos 40. E, sobre todo, o seu nome está vinculado como exiliado, desde o punto de vista cultural, coa revista Vieiros, porque Vieiros foi, quizá, a revista máis emblemática. Tuvo só 4 números, ele non estaba de acordo en todos, e ao final deixou a súa participación, pero foi unha revista dun nivel tanto estético como de contidos bastante notable. En México, hai que decir que o exilio galego era escaso, é dicir, que o exilio concentrouse no Río da Plata, especialmente Bos Aires, especialmente porque Castelao tamén foi para ali. Entón, ten máis valor, eu creo, que o traballo de personas como Delgado Gurriarán, como Luis Soto, como Bretaña, como os que estuveron en Venezuela, algúns en Cuba, pero, sendo minoritarios, desenvolveron un traballo moi importante en México, tanto na política como na cultura. En este caso, Delgado Gurriarán participou nos dous, no traballo político e no traballo cultural, e de difusión e de permanencia ou de axuda á pervivencia da cultura galega en México, que en boa parte foi gracias tamén ás colaboracións que eu tiña desde Galicia, que están publicadas na revista Vieiros, por exemplo.